seno del Bloque Nacionalista Galego, estamos aquí no Hospital de Vigo apoyando Peche de Sos Sanidade Pública, porque entendemos que é o momento de defender a sanidade pública galega. Por eso o Bloque Nacionalista Galego quere facer un chamamento a toda a cidadanía de Vigo, a todos os vigueses e as viguesas, para que hoxe salgan á rúa, para que hoxe a 8 da tarde estén na Plaza dos Cabalos e percorran as calles desta cidade defendendo unha sanidade pública. Temos que decirle ao señor Feijóo que non queremos unha sanidade de segundas na cidade de Vigo, que non queremos un hospital privado, que non queremos ter as listas de esperas máis longas de toda Galiza, que non queremos que 140.000 persoas estén adscritas obligatoriamente a Covisa. Queremos unha sanidade de calidade, queremos que hoxe a cidadanía de Vigo se movilice. O Bloque Nacionalista Galego hoxe vai estar na rúa, hoxe vai estar apoiando a súa sanidade pública, e hoxe o Bloque Nacionalista Galego máis que nunca cree que debemos defender con uñas e dentes a sanidade pública, porque un ben construído durante décadas por todos e todas.